O GDR ocupa 9 concellos, que son os da comarca de Melide, Melide, Sobrado, Santiso e Toques, a comarca de Arzúa, Arzúa, Boimorto, Pino e Touro e o concello de Vilasantar. Xestionamos as axudas LIDER, que son axudas europeas de orzamentos participativos, e tamén facemos promoción turística, que é o que estamos facendo hoxe aquí en Silleda. Aquí na Semana Verde promocionamos sobre todo o turismo, porque temos recursos moi importantes como o Camiño de Santiago, algunhas festas como por exemplo o Festival da Luz de Boimorto, a repostería tradicional de Melide, que a través da súa festa o Melindre, tamén recursos naturais porque temos unha biodiversidade moi importante, como podes ver no puzzle que estuveches facendo, algúns monumentos como o Mosteiro de Sobrado, e bueno, un pouco que está aquí representado, e o río Ulla, que ten, bueno, unha importancia vital, vertebran, temos o Tambre Ulla, pero sobre todo Ulla, a través de programas como Goza do Ulla, no que todos os concellos se poñen de acordo para organizar roteiros todos os fines de semana, rutas de senderismo, que temos bastantes, do río Ulla temos en Arzúa, en Touro, en Santiso, e outras que non están no Ulla, como da Fervenza das Brañas de Toques. Bueno, en canto a andar, o lado de Santiago e o lado de Coruña, en Vilasantar, acaban de inaugurar unha ruta super chula para facer tamén en bicicleta, calquera delas é moi recomendable. Como nos basamos moito na natureza e na biodiversidade, pois hai moitas destas especies que podes ver, que ao mellor non identificas, ou podes ver as súas pegadas, por exemplo, o xabarín é moi fácil ver cando andivo por aí, outros podelos escoitar, aínda que non se deixen ver, como o cuco, hai algúns que cada vez quedan menos, e por eso os poñemos, como poden ser a vaca loura, ou algúns que son que solo existen no noso territorio, como a Santolina de Melide, que solo é da Serra de Careón, de feito chamase así. Temos dúas redes naturas, esta do Careón e outra no Tambre, que ten estas dúas especies, este caracol e esta esmeralda, e tamén a Reserva da Biosfera na Lagoa de Sobrado, que é un sitio estupendo para a observación de aves. O máis recente é isto da biodiversidade. Levamos máis tempo traballando cos agroalimentarios porque temos unha calidade e unha cantidade de produtos agroalimentarios moi importante. Estámosla promocionando non só nesta feira, bueno, ves aí na mesa que temos unha pequena colección de produtos, pero tamén, por exemplo, a través de guías gastronómicas. Agora mesmo estamos elaborando un recetario con 4 recetas que leva melindres, leva, bueno, un pouquiño todo o que temos, o queixo Arzúa Ulloa, que é un dos nosos produtos estrela, e con eles traballamos moito, tanto para a promoción a través do Camiño de Santiago, para que se coñezan, como turísticamente e alimentariamente. Como ves, temos moita promoción turística, pero deixamos esta esquiniña tamén para promocionar o LIDER, porque en realidade é no que nos, o que destinamos o 96% do noso orzamento. Isto da feira e a promoción turística agroalimentaria supón solo un 4%. Entón, financiamos proxectos de todo tipo, aquí temos unha selección deles, por exemplo, proxectos non productivos, como poden ser as rutas de senderismo, esta de Vilasantar, que che digo que acabamos de abrir, outros que son de rentas secundarias na agricultura para diversificar, como isto que, bueno, acaban de nacer, pero son mazás, son plantas de mazás que se van usar para a sidra, proxectos máis tecnolóxicos que dan emprego cualificado, como este proxecto que puxemos en marcha, que é dunha enxeñería que fan simulacións como de embalses, de encoros e cousas así, e pequenas industrias agroalimentarias, o yogur gurgur de un rapaz que, bueno, usa o leite da súa propia explotación, cabalos no marco das pías en Sobrado, que ten cabalos de salto dunha calidade excelente, de feito está entre os 20 mellores xinetes de todo España, o sea que aí nunha aldeiña de Sobrado, entre Sobrado e Toques, pero bueno, os licores de mejuto, que de Melide sempre está innovando. Temos moita variedade, aquí solo é unha pequena mostra para que a xente se poida facer unha idea do que se fai co programa LIDER de axudas europeas.